En maio do 98 naceu a cooperativa de Vilaxuste, co obxectivo cumprido de servir os seus 13 socios dun importante parque de maquinaria común. O primeiro tractor comprouse en setembro do mesmo ano. Hoxe a sociedade ten 21 máquinas agrarias en propiedade que os alivian da maior parte do traballo agrario. Eles foron os pioneiros na creación dunha cooperativa con este tipo de actividade. Nós sabíamos xa que en Francia que había un número moi elevado de que chaman eles cumas xa ali registrados, non? Pero pasa que tampouco tiñamos unha experiencia de como, nin unha idea de como funcionaban. Por tanto, fixamos un viaxe a Francia, fixamos outro, un minuto, dous a Francia e un a Holanda, non? É como foi, digamos, o primeiro tipo de cooperativa deste tipo que se fixo en Galicia, pois non había unha liña de axudas abertas para poder levar adiante esta inversión que se fixo este proxecto. Entón, o que fixamos que, bueno, que lle presentamos un estudio de viabilidade á Xunta, co cual o viron con bons ollos e había unha liña de axudas que estaba xa aberta. Diariamente o carro mesturador pasa por cada unha das explotacións. Para o uso do resto das máquinas o teñen que solicitalas uns días antes e os traballos de campaña sorteanse. A cooperativa dispón de 2 traballadores, un como conductor e outro para as tarefas administrativas. Así mesmo, un dos socios tamén se ocupa da conducción dos aparellos. A pertenza á cooperativa melloroulles en moito a calidade de vida a estes gandeiros. Estábamos todos concienciados de que tiñamos que levar ese camiño adiante, foi unha inversión daqueles de 7 millóns de pesetas cada socio. No caso de non facelo, cada explotación seguiría tendo as mesmas máquinas, pero non poderíamos aumentar as cabezas de gando que temos hoxe e teríamos que unha forma de vida máis mala e máis traballosa. De ver as explotacións hai 4 anos e velas hoxe pegaron un cambio importante en que melloraron bastante porque a xente lle pode dedicar máis tempo ás súas explotacións porque olvídase dos traballos de todos os traballos agrícolas e aparte de ter máis tempo libre. Nestes momentos, pola rendibilidade das máquinas e o traballo anual, non poden aumentar o número de socios da cooperativa. Esta rendibilidade foi a mesma que os empurrou á creación da sociedade que precisou de cada socio unha inversión de 7 millóns de pesetas. Xunto coas axudas da administración puideron levar adiante este proxecto. Hoxe estamos vendo os resultados, por dar algún dato, do ano 2001, anda entre 7 e 8 pesetas por litro de leite, incluindo o que é amortización de máquinas, mão de obra, coste e desgaste das máquinas a todo. O sea, creo que eso, se a xente pensa un pouco cando vai comprar unha máquina a nivel individual, que bote contas se as horas que lle fai ao ano lle é rentado ou non lle é rentado. Estiman que a calquera outra explotación o prezo por litro de leite e sen ter en conta a man de obra lles crecen 6 pesetas máis, ou o que é o mesmo 4 céntimos máis. A cooperativa de Vilaxuste continúa crecendo e a proba é que hai 4 anos non cultivaban millo, hoxe fano en 170 hectáreas.